Decir aquilo de bote a ti camín da má risa. Señor Balseiro, coida que de recibo vir a este Parlamento a propornos que votemos a prol dun acordo da Comisión Sectorial do Cerco do Consello Galego de Pesca? Ten vostede unha actuación recorrente con este Consello e os seus ditames. E así, cando o sector os pon a feder, permítaseme a expresión coloquial, a vostedes e a Xunta de Galiza que sustentan por inoperantes e incompetentes, veñen a lavarse a cara diante do mesmo traendo a este Parlamento unha proposición non de lei que só vale para refrendar o acordo do Consello Galego de Pesca do mes de xullo. E eu pregúntome ante esta actuación do Partido Popular, desconfía vostede de que a Xunta cumpla o acordo? Ou que a conselleira nese déjà vu que ten co sector esqueza de facer algo ata o próximo follón que se lles monte? Se sea consecuente, presenten dunha vez por todas unha proposta ou obliguen a consellería a presentar un plano estratégico para viabilizar o sector. Deixen vostedes de lavar a cara cada vez que hai problemas, actúen, teñan valor, tomen medidas como grupo e dende o Parlamento, aproben a miña emenda, pero deixen de fuxir da realidade e comencen a ser coherentes, deixen de ser enganadores. O sentido da miña emenda xa foi explicado, pois xa o levo explicado dende de abondo neste Parlamento e para a súa defensa dou por reproducidos os argumentos de onte na moción do Grupo Socialista no apartado de mocións. Fagan caso da confesión de parte que fixo o señor presidente da Xunta de Galiza nunha conferencia no Foro Económico que tivo lugar na Coruña a semana pasada. Alí, a preguntas de don Torcuato Teixeira, reconocía que fora un erro xuntar as consellerías de Agricultura e Pesca e que fora un prexuicio para os dous sectores e a súa correcta xestión pública. Xustificouse así coa crise e os recortes. Manda chover na Habana. Pola austeridade, dixo que cometeu o austericidio de prexudicar os dous sectores primarios máis importantes do noso país. Pois ben, axúdenlle, rectifiquen o erro, é de sabios rectificar, sexan coherentes e procedan ao desdobramento da Consellería de Agricultura e Pesca en dúas consellerías. O sector primario galego agradecerallo, especialmente o sector do cerco galego. Os traballadores do cerco ven perdido o seu futuro cuns ingresos que non lles permiten cubrir nin siquiera os custes da explotación. Por eso presento esta emenda de sustitución. Considero que o texto da iniciativa non ten sentido. Se hai un acordo do sector coa consellería, o normal é que a consellería cumpla, non necesita que esta é Parlamento ou parabenice. Polo tanto, creo que pode ser perfectamente sustituída por outro texto, a parte resolutiva, polo que digo presentar no plazo dun mes diante do Parlamento para o seu debate e aprobación un plan para a pesquería da flota artesanal e de baixura, en especial a flota do cerco, que garanta a súa rendibilidade económica asegurando a viabilidade desta flota. O debandito plan comprenderá un estudo das cotas necesarias e tamén unha política de precios de retirada e a súa posta en marcha servirá de base para todas as negociacións e demandas da Xunta de Galiza fronte ao Goberno do Estado e a instancias comunitarias. Non pide esta emenda nada anormal, nada escandaloso, pide un plano para o futuro e a viabilidade do sector do cerco e pide que nese plano se contemplen tamén as medidas de política de prezos para poder garantir a subsistencia do sector do cerco. Esperemos que acepte esta emenda. Nada máis, moitas grazas. Grazas, señora Martínez, Grupo Parlamentario.